Ola, resulta que temos unha sección, bueno, unha super sección tremenda que logo vamos subdividindo en seccións, pero que todavía está un pouco así, de todo que libros de ensayo, por exemplo, sobre filosofía, sobre ciencia, sobre política, sobre pensamento crítico, sobre política, sobre un mogollón de cousas. Entón lle pedín a Xavier que nos fixera unha selección así de uns cuantos para que virades un pouco de que vai esa mesa, digamos, de ensayo. A ver que nos sacou aquí. Bueno, un clásico que son os pensamentos de Pascal, un clásico da filosofía e Pascal, bueno, que non Pascual. Exactamente. Pascual é o que fai Zume. Do gran pensador francés, por exemplo, ¿no? Aquí unha serie de ensaios recollidos por esta editorial sobre a diversidade cultural, porque creo que estamos un pouco a diversidade cultural e a súa relación cos dereitos humanos. Isto ten moito que ver coa situación actual que non no seu país e noutros sobre o debate da guerra das culturas, por exemplo. E de los españoles primeiro, ¿no? Exactamente. Bueno, un ensayo moi curioso, donde Georges Bataille, un intelectual francés moi recoñecido, fala sobre a mutilación da orella de Van Gogh e como isto se pode entender como un caso de maltrato, de blackout que se produce na esquizofrenia, por exemplo, de pérdida total da consciencia. Daniel Soutullo, que é un profesor de que é profesor de bioloxía e de antropoloxía, non? Sí, moi especializado en xenética, pois aquí nos fai unha especie de manual de emerxencia para entender o papel de Darwin, tanto na súa biografía como nas súas obras, e da teoría da evolución. Temos tamén a teoría da evolución de Darwin, tamén a temos. Este é un libro dun... David Van Rem, claro, como é amigo teu, lle recomendas o libro. Dun amigo meu, sin embargo, antropólogo francés moi coñecido, porque, entre outras cousas, levou varios premios importantes en Francia. El non é francés, é flamenco, pero este libro está en francés. E fala sobre as eleccións e explica que sería máis democrático... O do Consello de Vellos. Non, tirar a sorte co azar modificado a elección do Parlamento. Azar modificado. E non, é dicir, por exemplo, para que modificado no sentido de que non foron a loterías típicas, sino tantos representantes de tanta edad, que estuvieran representadas todas as edades, etnias, sexos, religións, niveles culturais, nas niveles culturais e na proporción adecuada. E despois que tiveron os asesores que fixera falta, que xa os teñen agora cobrando. Pero non os usan. Son postos para decir, esta amiga que teño coa que vou a comer de cando en vez. Os malusan. Entón, é un ensayo moi interesante, basado en experiencias da antigüedade. Eu recordo cando estivéramos en Dubrovnik, pois, por exemplo, ali escoitáramos falar de que o alcalde Ragusa, que o alcalde da cidade ou era por unha semana, porque así non había ninguna familia que roubara. Pero tamén roubaba igual. No, pero pensei, a ver, xa cambiaría, porque eso foi xusto o ano despois de acabar a guerra. Sí. Estaba todo moi fresco. Estaba todo moi fresco. Dúas versións, unha en castelán e outra en galego. Como se chama? Prologada por José Luis San Pedro e a outra por Manolo Rivas, non? Sí, do clásico da literatura recente, pero se converteu en clásico. Sí, pero do clásico da literatura, digamos, de combate e acción. Foi casi o manual para o movimento 11M, non? Sí, de Stefan Hessel, que se chama Indignadevos. Porque hai que seguirse indignado. Que necesitamos motivos para que nos indignemos. Anda, aquí, bueno, digamos, un libro sobre as ideas que tiña Greta Thunberg. Mira, unha pregunta, se desas asudas que teño eu. Thunberg é Thumb, ou seja, pulgar, e logo Berg. Berg que como se chama montaña en... O sea, Greta pulgar, Greta pulgar da montaña. Vale, bueno, pois ela tuvo moito interés porque conseguiu galvanizar toda a opinión da xente moi nova e atraer xente moi nova a un certo tipo de conciencia sobre a consigna de non hai plan B, temos que salvar esta terra porque non hai outra. Non hai Planet B. Planet B.
Dous libros interesantes, un de Konrad Lorenz e outro de Tinbergen. O de Konrad Lorenz debe estar de moda porque se levamos como 4 ou 5 edicións distintas vendidas. Porque la agresión, el pretendido mal. Sí, pero como pretendido, es un mal. Sí, no, bueno, pues, o explica un pouco como mecanismo de defensa o instinto de agresión e como que o temos todas. Como os humanos reconvertimos ¿Ves? Estaba aí. Reconvertimos esa agresión en digamos, esa agresividade, en ironía. O sea, a ironía é a forma... Fala de min, entón. A forma sofisticada da agresividade. Todo ese libro fala de min, entón. Fala e das ocas e dos gansos. Pero non nos falaches do outro, do de teoloxía. Falan de cousas semellantes, de comportamento animal e como se pode entender como unha reflexión previa. Antropoformitando. Non exactamente, analizando estruturas. Isto é un libro sobre... Analizando estruturas. El cosmos. Mentais. El cosmos. Bueno. E este é sobre as dúas culturas, porque... Tipisnow escribía literatura tamén. Tamén era, claro, era un científico que escribía novelas. Vale, porque eu li novelas, pero ensayo non. E entón, el o que propón é que a ciencia e as humanidades non están separadas, non deben de estar tan separadas. Unha e outra forman parte da naturaleza humana. Co cal identificar cultura exclusivamente con humanidades, é dicir, con literatura, con artes plásticas... Igual é moi limitado, non? É extremadamente limitado. Non hai máis que ver que na meirande parte das institucións culturais sempre hai individuos... Das prostitucións culturais. Que son de letras, como se a cultura fora solamente as letras. A cultura é o deporte, a cultura é o baile, a cultura son a neurociencia, a cultura... e a ecoloxía, etc. O cine, a poesía... Entón, interesante digresión sobre a existencia das dúas culturas e como eliminar. Pero que dis? Digresión? Digresión. Sobre la digresión, el pretendido mal. Un libro que, bueno, que a mellor parece que solo é interesante para insectólogos, para especialistas, pero para entomólogos, pero a mellor resulta que, bueno, para min é un dos libros máis influentes porque me ensinou en unhas poucas páxinas o mecanismo fantástico que consiste en reaccións químicas que producen a luz dos vagalumes. E a min eso me deixou como paralizado e me axudou a estudiar máis entomoloxía. Isto me axudaron... É un dos motivos de que ti foras biólogo? Non. A posterior de que digamos que de vez en cando que lle colleras un pouco máis de gusto aos insectos, como por exemplo lle ten Méndez Ferrín, por exemplo, que vai sacar ahora dentro de pouco un libro outro que llevan os vagalumes tamén sobre insectos. E aquí que edición tan bonita ademais, un ensayo que se chama A brea das abelaiñas e que, bueno, en realidade isto explica partindo da visión dun el cosmos, non tanto dun ensambre, porque non parece que non se chaman ensambres, pero un grupo de bolboretas nocturnas, abelaiñas. O autor vai pasar... Non son de ir en enxame, non? As bolboretas, me soa máis así de velas moi a súa bola e tal. Sí, pero bueno, se o hai de abellas e de avispas pode que haxa de bolboretas tamén. Os bolboretas son un pouco máis snobs, non? Van sempre como en grupitos pequenos. Somos moi guapas, voamos moi ben. Sí, pero a veces, como cando esas bolboretas que migran, sí que van en grupos moi compactos e a mellor, pois, debaixo dun árbore, pois hai 200, 300 xuntas. Se pode falar, se se fala de enxambre de drons, tamén se pode falar de enxambre de Espera, aquel nome tan bonito que había cando había un mogollón de peixes xuntos que me gustou moito. Aquel é cardume. Cardume, encántame. E non pode haber un cardume de bolboretas, non? Non, bolboretas submarinas aínda non hai, pero bueno, estamos traballando nisso. Pero é que cardume é unha palabra lindísima. Estamos traballando, pero sí cúrcuma, cardume. Sí que pode haber cardume de drons submarinos. Os drons. Bueno, este libro en realidade o que fala é da crisis ecolóxica actual e vai reflexando en varias especies.
é un activista e un divulgador moi importante no seu país e entón, bueno, a Editorial Calandra cá tuvo a boa idea de traducilo ao galego. Editorial galega, perfecto. Que creo que é interesante a súa... Pois como ves, isto é unha representación de todas esas caixas, de todo o que hai. Collimos unha dúcia de libros, máis ou menos, dos... Sí, para non rayarnos a repasar todo. Sí, porque eu rayome moito, empezo a falar... No, e ademais é que senón, para que van a vir se xa saben o que hai? Exactamente. Bueno, pois eso... Eso. Contra as eleccións non é que estemos en contra da democracia e tal, Sino, fala por ti, fala por ti. A mí é un concepto que non me convence. Que hai que reformular un pouco o sistema. Porque a democracia, a base era a protección das minorías, pero ao final é ao goberno das maiorías. E as maiorías sempre gobernan, porque teñen a maioría. O sea, que non fai falta unha democracia que os avale. Bueno, había que profundizar un poquinho máis sobre o tema. Pero non hoxe. Pero non hoxe. Vale, ata pronto. Hasta logo, chao. Chao.